O longo proceso xudicial sobre o baixo da confraría de Rianxo escribe os seus últimos capítulos, despois de que a agrupación de xubilados recibirá o requirimento para abandonar o local. Que nos dan 15 días de plazo para desalojar, que senón, que virán pola forza, que non sei que, cousas desas, eu esas xa non as leo porque non me interesa, son cousas deles. A pesar de que este martes cumpríase o prazo de 15 días para o desafiuzamento, Portos non procedeu á súa execución. Pase o que pase, nos vindeiros días, os xubilados non están dispostos a marchar, terán que votalos, posto que consideran que o uso das instalacións lle pertence de pleno dereito. Eu teño o 100% de esperanza, que sí, que isto vai ser para nós. No ano 99, que antes de existir isto, antes de construílo, houve unha alegación do Ayuntamiento dicíndolle que estaba en mal lugar, que podía estar noutro sitio mellor. Entonces, pon no papel, cofradía, oficinas é un lugar para os maiores, unha sala para os maiores, en concreto, o día aí nese papel. E aí é onde cometeu o erro Portos, que esa sala nosa lla dou á cofradía. Tan só estarían dispostos a mudarse a un local similar situado tamén no centro do pobo e con instalacións accesibles para persoas con mobilidade reducida. Un local, vamos a ver, se é para ir para o auditorio, sí. Se hai que ir para outro sitio, pero que sea para unha cousa baixa para jubilados, que sea que, porque hai silla hai señoras que teñen sillas de roda, e hai que pensar en eso, non vas a andar, por exemplo, chegar son unhas escaleiras e meter a unha persona aquela, ten que ser nun llano como este. O problema de coche non temos, aparcaderos sobra. Pois é iso que se está mirando, máis ben por eso, porque hoxe temos un ou dous inválidos, pero mañán ao mellor temos 20, e hai que mirar por eles.